Que me meto por aquí polo medio. Moi bons días. Párate. Bos días, entrenades normalmente polas mañás? Sí, pola... Por moi mal. Esta é a ruta do colesterol, non? Sí. Moi mal pola mañá, moi mal pola mañá. Que tal? Bueno, vexo que estades adestrando, estades sudando máis que a min, que debes a toalla. E ven sempre pola mañá? Sí, podo sí. Moi mal, E logo, cal é o motivo? Adestrades sempre pola mañá? Cuando se puede. Cando se pode. Sí, cuando podemos, sí. Paren! Vostedes sempre ven a camiñar polas mañás? Sempre. Moi mal. Por qué? Pois porque hai que vir pola tarde ou pola noite. Eu viño a mañá e a tarde. A mañá de cando o corpo está... Mal. Pero mañana me parece máis eficaz. Por el camino. Hola, un segundinho. Pero que vas moi rápido pa min. Ai, amor, que eu sou principiante. Pois diversos estudios din que a mellor hora para facer exercicio, sobre todo para mellorar o colesterol, ai, deixame coller aire que afoga, que é pola tarde e noite. Así que hai que facer exercicio pola noite. A noite fai máis frío. Apetece menos. Ai, bache. Cuando non se puede pola mañá, pola tarde. Non te lees as revistas científicas, non? Polas mañás, fatal. Hai que salir por las tardes. Ves todos os días a de estar pola mañá? Si, home, pero espera, por mí. Que eu non teño ese ritmo. Bueno, yo normalmente lo hago por la tarde, porque... Ai, se espera de que estamos cambiando. Ahora, claro, ahora xogas pola tarde. Festivos se aprovecha para salir por la mañana. Claro, hai que matar o tempo pola mañá porque estamos a Non, xubilados. pola noite está moi ocupado. Pola noite estamos bastante ocupados. Ai, corta aí que isto non. No, por la noite no. Pola noite outros deportes. Bueno, si así sí. Por la noite, pues vai a ser que non. Se tal avísme vimos os dous e así, pois un tira polo outro. Pensa de uno. Animámonos a cambiar horario de tarde? Sí. O que faga falta. O que faga falta. Pola saúde, o que faga falta. O que faga falta. Vamos a probar. Bueno. Vamos a probar a piña, vamos. Vamos a botar unha carreira. Vamos a botar unha carreira. Uf.